Bos días a todos, amigos, desde o meu recuncho de Trevinga. Hoxe, a quenda deste espazo das madrugadas corresponde a un grande da palabra, un grande estudoso da historia, así como un grande coñecedor dos persoeiros máis relevantes da nosa cultura. Alfonso Vázquez Monxardín, nesta ocasión, nos fala nin máis nin menos que de Alfonso Daniel Manuel Rodríguez Castelao, facendo un intenso percorrido pola súa vida e obra. Monxardín, no número 19 da nosa revista, Nós, a xente do redor, regálanos este delicioso artigo titulado Castelao, o home e o símbolo, do que vos iniciarei na súa lectura poñendo voz aos primeiros parágrafos para que todos vos, coa revista nas mans, disfrutedes desta maravilloso traballo ata o final. Castelao, o home e o símbolo. As culturas todas do mundo, dunha forma natural, asumen persoas como símbolos. Gandhi para os indios, Shakespeare para os ingleses, Camões para os portugueses, Dante e Garibaldi para os italianos, Cervantes e Goya para os españois, e os galegos temos tamén dous tótems de identidade cultural, un sen dúbida Rosalía de Castro. A nosa posición no mundo dende o século XIX, o romanticismo, o popular, o sentimento. Outro tamén, sen dúbida, é Castelao, que desde a primeira metade do século XX se proxecta deique aos nosos días a través de algo que era frecuente naquel momento de menos especializacións: tocar todos os paus. E si, como os galeguistas eran poucos, no primeiro terzo do século XX dedicáronse todos a actividades varias. No seu caso, caricatura, pintura, deseño, literatura, ensayo, política. E co conxunto tecido con todos eses fios, forma unha das personalidades máis atractivas e engallolantes da nosa historia. Alfonso Daniel Manuel Rodríguez Castelao é desas persoas cuyo nome desaparece comido por un dos apelidos, neste caso o da nai, así que para todos foi e é simplemente Castelao. Sobre a súa orixe hai moita simplificación, dicindo que fronte ao grupo dos galeguistas de Ourense, xa se sabe, Otero, Risco, Cuevillas, el non era señorito, senón que proviña dunha extracción popular pouco menos que pobre, e non viña do exitoso mundo do traballo. Seu pai efectivamente tivera un barco de pesca no que andara de patrón. Fora emigrante en Arxentina e á volta alcalde da súa vila natal. Casou coa sobriña do gobernador militar e fixo que o seu fillo estudase medicina en Santiago, algo que non estaba ao alcance de calquera. Podemos dicir, si, que a familia non era do mundo das letras, pero seguramente mal económicamente non se movía. Queridos amigos, continuade coa lectura deste delicioso artigo hasta o final. Grazas, Alfonso Vázquez Monxardín.